A Asociación de Empresarios de Ribeira iniciou unha campaña de recollida de sinaturas instando o Concello a manter un dos pasos de peóns dos existentes ata o de agora entre a Praza do Centenario e a Rúa Miguel Rodríguez Bautista. No proxecto de remodelación da zona, actualmente en obras, figura tan só un gran paso central suprimindo o anterior, á altura da entrada do aparcadoiro. Entenden dende a patronal que isto implicará ter que dar unha volta considerable. Solicitar que o paso existente o paso de cebra que está na calle Miguel Rodríguez Bautista que sea enlazado co actual novo paso de cebra que queren facer para que tanto os peóns como os residentes en esa zona como os que acuden tanto á notaría, tanto a juzgados, tanto a comercios que están aí ou utilicen a carga e descarga que non teñan que incrementarse unha volta tan grande para poder cruzar, digamos, ese tramo. Nos foi un pouquiño que nos habían pedido tamén determinados asociados para que incidíramos en que se pudera manter, digamos, ese paso de cebra. Nós tuvemos reunións tanto co teniente alcalde, tanto co jefe da policía local, tanto ca ingeniera do Concello, e se era viable poder levar a cabo manter ese paso de cebra. Para nós era moi importante que fixeran a actuación agora, que é cando están con obras, e non despois que se vesa que é normal, que era necesario, volver a ter que romper outra vez para poder facer o paso de cebra. Nós, esa é unha posición que seguimos mantendo, creemos que é necesaria tanto para o sector comercial como para, digamos, para os que residen en toda esa parte, e que tampouco non levaría unha gran obra, digamos, ao Concello para que mantuvera ese paso de cebra. Sin máis, seguimos igual, mantemos esa mesma postura, que nós sí creemos necesario que se siga mantendo ese paso de cebra. Ademais da petición formal que xa trasladaran ao Executivo, os empresarios entregaron por rexistro as sinaturas recollidas. Agardan que o Concello teña en conta as súas demandas, posto que a existencia deste paso melloraría a accesibilidade sen interferir na seguridade e fluidez do tráfico. Unha recollida de firmas, porque ao final, claro, nos trasladamos ao Concello e o Teniente Alcalde nos dixo que tamén era importante se había demanda de solicitud para que se mantuvera o paso de cebra, por eso se recolleron estas determinadas firmas. Foron entregadas por registro e agora, pois, nos gustaría tamén que por parte do Concello nos deran unha resposta, pero, bueno, sabemos que a actividade do Concello é bastante compleja e, bueno, entenderemos que nos días correlativos, pois, si nos darán algo, está claro, algunha resposta.